A cardióloga ourensa Marisa Crespo recibiu o recoñecemento de filla predilecta da provincia. O Centro Cultural Marcos Valcárcel acolleu un acto no que se repasou a prolífica traxectoria da médico investigadora, actual xefa da sección de insuficiencia cardíaca do Servizo de Cardioloxía do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. Chegou a transitar por Toronto e a Universidade de Stanford e fíxose cargo de postos de responsabilidade a nivel internacional no eido da investigación cardiolóxica. Por citar algúns dos seus méritos, a lista é ostensiblemente longa, ofreceu máis de 500 comunicacións en congresos, fixo centos de publicacións sobre a súa especialidade e codirixiu 15 teses doutorais. Con todo, Crespo non esquece as súas raíces. Co recoñecemento de filla predilecta, Ourense inclúe a Marisa Crespo na súa historia máis solemne. A médico de dilatada traxectoria internacional xa recibirá a Medalla Castelao da Xunta en 2019, entre outros recoñecementos.